Boas tardes a todos, case boas noites. Tiña pensado empezar por outra pequena historia, pero teño que dicir que o que máis me emocionou foi o ver a varios alumnos facer esa montaxe. Só podo dicir que ben o fixestes, que ben aprendedes, e incluso tamén me emociona ver a esos alumnos por aquí de xente que hai tempo que non vin, que por lo menos demostra que serve para o noso traballo. Perdón esta pequena emoción, pero é justificada. Ben, nada, eu creo que se teño que colgar unha medalla hoxe é ter invitado a Celsiño, que nos ameniza, nos divirte, e estes actos que teñen que ser un pouquinho divertidos. Ben, darlle as grazas que veio un pouquinho ao Xiro. É posible que esta celebración, esta presentación fose de outro lado, pero el quixo que se quise sentar aquí, como foi sempre. Non sei se este é o meu centro, a verdad que boa parte da nosa vida está aquí e temos moitas raíces metidas. Moitas gracias, Xiro. Ahora, eso de orgullo e satisfacción que dixeches, oume a un dos reis aquí. De Celsiño, dicirvos que cando eu lle comentei iso que dixo de non tes por que vela, non tes por que preparar nada, ele dixo, eu son un profesional. Acaba de demostrarlo, moi claro. E tamén acaba de demostrar algo que pretendo eu poñer no libro, non sei se logrei ou non, que os vellos saben moito, teñen moita sabiduría, moitas veces nos silencios e moitas veces na memoria, e iso perdese ou vaise. Teñen multitude de historias. Aquí intentei meter algunhas, non ha digo doutra, non sei se o obrei, non sei se a loa que fixo o Manolo pois é justificado ou non, agradezo as súas palabras. Eu, de inicio, polo que dixo, parece que podía retirarme, pero porque dixo ao final, pois ainda teño que escribir outra cosa. Ben, eu simplemente vos digo, antes cando Andrés comentaba